Hoxe celebramos o Día Mundial da Radio e con este motivo os nosos compañeros de Radio Nacional de España estiveron en directo nun centro educativo o 6 do Nadal en Vigo, destacado polo uso deste medio para a preservación do noso patrimonio cultural e para o desenvolvemento persoal do seu alumnado. Aquí, dende o Colexio 6 do Nadal, Radio Nacional de España en Galicia vai emitir hoxe un fragmento do seu informativo regional. Nós tivemos a oportunidade de falar con estas 4 alumnas que xa son unhas expertas nas ondas radiofónicas. Aquí, cada 2 semanas, emiten un podcast no que falan de patrimonio, de cultura, pero sobre todo tamén lles vale para desarrollar un pensamento crítico e achegarse un pouco máis aos medios de comunicación. Elas confirmáronos que a radio ten futuro. A min gústame moito a radio porque a escoito dende pequena e gústame moito falar e que me escoite moita xente e cando falaba na radio sentía que eu falaba nun sitio pero se me escoitaba en todo o cole. Estar grabando cos meus compañeiros, falar, non sei, me gustaba. Realmente os nenos entran con menos linguaxe oral en xeral e pois aprender a falar en público, que parece algo sinxelo, é moi complicado, e aprenden eso e a tratar diversos temas en formato radio, non? Un medio de comunicación que é moi próxima ao ointe e, sen embargo, podese facer e se fai desde moi lonxe, porque ten esa componente de que é moi crible. Eu penso que a xente que escoita a radio sempre pensa que os que están falando non teñen por que enganaros. E diga vostede, cal é o seu momento? Me despierto en la mañana cuando voy a la oficina y lo primero que prendo es la radio. Y por las noches cuando me acuesto siempre me pongo mi radio. Son el coche y suele ser música o el deporte. Porque así a radio entrega absolutas 24 horas do día e oferta para todos os gustos. As informacións sobre o que pasa en España. Música e informativos. Escucha máis podcast. Amoldase as persoas e os tempos, con programación de parrilla ou contidos a carta. Así la radio como tal ya no la suelo escuchar tanto porque pues puedes elegir más si escoges un podcast o lo que sea. La radio tiene ventajas y es que puedes aprender cosas nuevas que no sabías que querías aprender. Reproduciendo Radio Nacional Galicia. E deste xeito se escriben as historias de amor entre a radio e milleiros de persoas que se conectan á vida a través deste medio. E dende o noso, dende a tele, felicitamos os nosos compañeiros no seu día polo seu fantástico labor. La escucho poco, pero mi madre era fans de la radio. De hecho, me decía que la radio era un campo de emociones y la televisión uno de ilusiones.